queremos presentarvos o tema da vista benutina aquí no vos o colexio, a ver se nos podedes botar un cable. Sabéis que a vista benutina é unha especie invasiva, é unha especie que non é propia de aquí. Chegou unha 2004 a Francia nun cargamento de cerámica. Chegou unha raíña sola e desde aquela se estendeu por toda Francia, completamente invadida, e a día de hoxe xa está radicada fortemente aquí en Galiza. Temos miles de nidos. Entonces, é unha especie moi agresiva como o resto dos animales, é unha especie predadora. Con cal, se alimenta de moscas, arañas, todo tipo de insectos que teña, incluso carroña. O principal problema, para nós, para o noso medio ambiente, é que ataca as abellas. As abellas sabedes que é o principal factor de polinización que temos na natureza. Entonces, cando este se siente atacado, para a consecuencia todo o sistema. Por lo tanto, é moi recomendable, moi recomendable, eliminar o medio, o noso medio. Ou polo menos mantela nunhos niveles que non sexa, que sexa aceptable, entre comillas. Desde as institucións, tanto desde a Xunta de Galicia, como desde o Concello, outras institucións, estamos a fazer unha campaña de erradicación, para o cal temos diferentes sistemas. Temos o sistema químico, que sería como insecticida, pois vos damos unha demostración, como vos vades a traballar con ela, como un bombeo que temos para inyectarla. Temos tamén o sistema de plantas de lume, que depois, como vedes en algún vídeo, o de explotar os pollos. Ben, como vedes, é unha avispa bastante grande, para que vades vendo o tamaño real, depois tedes aquí encima da mesa e as máis, tedes os distintos estadios de pupa, larva, pupa e adultos, vedes ali con metro o tamaño e o color. Estos son os nidos, vedes a larva dentro, os adultos casi completamente desenrolados, e estamos buscando que pasa cando deixades papel de colores cerca dun nido. Porque estos nidos que temos aquí, ido pasando por aí, toma. Ido, non pasa nada, non é tóxico en absoluto, é cartón, é papel. Elas mastican celulosa, vense a papeles que atopan por aí, follas e demais, e depois coa saliva o van artesanadas. É exterior, é unha cobertura, é o que protexe todo o interior. Esta parte, realmente, é a parte superior do nido. As outras estarían colocadas deste xeito dentro. Foi pasando máis. Se vai vendo o tamaño, pon ese dai. Este é o único pregador que ten a vispa velutina, que é o que se llamaré. E vedes o tamaño que chega a alcanzar un nido. En estadio alto, cando está completamente desarmado, pode ter ese tamaño, ese foi o maior que collimos, e chegaría a ser máis. Vedes como están os discos, dali unha atrás. Vedes como están os discos colocados en paralelo, e como ten a cobertura exterior. Seguimos. Contamos con colaboración dos veciños que nos avisan e nos botaron a collelos. Vedes como retiramos. Esto é unha pértiga que vos vamos a enseñar agora, que se clava no nido para poder inyectarle o veneno ou ben para colocarle un explosivo. Porque a veces o que utilizamos son explosivos. Por que? Ves, aquí tedes a mangueira colocada, a bomba de impulsión, a mangueira, e están inyectándolle veneno ao nido. Os explosivos, en a que son así un pouco ao bruto, é moito máis ecolóxico, porque os insecticidas sempre deixan rastro na natureza. Entón, na medida do posible, hai que evitarlos. Entón, cando o ciclo vital da avispa nos invita que podemos utilizarlos, os utilizamos. Vades vendo distintas fotos, vai llevando. E agora o que sí quisera falar é do tema do ciclo. O ciclo vital da velutina é importante. É importante porque estudiando o ciclo vital da velutina nos indica como podemos atacarla máis eficazmente. Na primavera, máis ou menos en este mes, as raíñas que estuveron agochadas durante todo o inverno salen, se alimentan, e como xa están fecundadas desde o outono, desde o inverno pasado, xa empezan a poñer ovos e fan un nido pequeno.
que se chama nido primario, que sería prácticamente este, é moi pequeno e como un furado solo. E o utilizan durante un mes, mes e medio, hasta que saca 13 crías que son obreiras. 13, 15, un número así variable. En ese momento o abandonan e é cando fundan o outro nido, o nido secundario. O nido secundario vai medrando cada vez máis, é o que dixenles a Carlos con Endamá, vai crecendo, e hai unha particularidade. Cando a raíña, en primavera, está criando esas 13 ou 15 obreiras, ten que salir ela a alimentarse, a coller alimento para poder criálas. É un momento vulnerable. Se en ese momento poñemos trampas, que agora por iso facemos o obradoiro, pedimos a vosa colaboración, todo o que capturedes van a ser raíñas. Eliminando unha raíña, eliminamos un nido completo. Entón, é un momento óptimo para poner. Durante o verán, e hasta setembro, octubre, a raíña non sale. Salen as obreiras, traballan, van facendo cada vez máis grande o avispeiro, a raíña sigue producindo ovos, pero só ovos de obreira, de traballadora. En setembro, octubre, cambia o sistema e produce zánganos, que son os machos, e outras raíñas. É o momento de volver a poñer trampas outra vez, porque esas raíñas si salen. As raíñas novas salen para que? Para ser polinizadas polos zánganos, máis para alimentarse. Entón, é outro período entre setembro e decembro que si son eficaces outra vez as trampas, porque parte do que vamos a coller serían raíñas tamaño. Entón, de setembro a decembro producen raíñas. Esas raíñas se aparean, quedan fecundadas e pasan o inverno agochadas en calquer sitio, mentras non pasa hasta a primavera, que volve a reiniciarse o ciclo. Por iso é importante trampear, poner trampas, tanto na primavera como no outono e inverno. E dicirvos unha cousa, os niños que vedes agora por aí están abandonados, é dicir, en decembro a raíña morre, a que generou todo ese avispeiro, e ese avispeiro queda completamente abandonado, e ni se reutiliza. A raíña lle deixa unhas feromonas que impide que incluso outros avispeiros ao ano seguinte se aproveiten dese material. E nada máis. A ver, os córvidos as comen, pero non é nun número suficiente. Os córvidos, as pegas, os corvos e demais, sí, tamén, pois, hai os depredadores habituales das avispas do país tamén son depredadores de melutina, pero a melutina ten un rango de extensión tan grande que apenas se fai. Porque isto, decirvos unha cousa, o primer ano coñemos 20, o segundo 80, este ano capturamos 200 nidos, e non é nada o que temos alrededor. Por que? Porque cada avispeiro pode producir hasta 200 raíñas, do cal nos garantizan que un 10% van a ser viables, é dicir, que ao ano seguinte de cada nido van a salir 20, que o 10% de 200. Entón, multiplicado, o primeiro ano tes 20, o segundo xa tes 400, pois, e así progresivamente. Por eso, en tan poucos anos está Francia, e tamén ten xa, e Galicia temos milleiros deles, como Galicia, Asturias, Cantabria, toda a cornisa atlántica que foi por onde entrou de Francia. É un dato curioso. Todos os nidos que temos en Europa descenden dunha sola raíña e 4 machos. O sea, fixeron un estudio genético que superou que era unha sola raíña polinizada por 4 machos, que entrou nun cargamento de cerámica que viña de China en Francia, por un porto sobre isto. Sí, é importante. Decir, se desplaza e coloniza moito mellor as zonas de costa porque son máis cálidas. Non lles gusta o frío. Entonces, por eso, baixaron todo por a beira atlántica e baixan hacia o continente tamén. Hacia as zonas de interior descosta máis probable colonizar, máis colonizar, pero con moito menos número, porque na zona de interior, ao mellor en setembro de outubro, paran a actividade. Sin embargo, aquí, hasta decembro, ou xaneiro, depende como teñemos. Vede sonido arriba, vede esa vara. Eso é o que facemos cando non usamos. Non somos de esta familia, ni por este tipo de cosas.
amistades que pensades que íbamos sí. Como día da festa. Esto utilizamos un petardo en todas las festas, aunque se le retira a parte propulsora, y después con electricidad le damos pego, de hecho tenemos clavado. Utilizamos el mismo artilugio, tanto para el veneno como para la vara. Levantando cuando está clavado arriba, o volamos. ¿Qué pasa? Esto lo hacemos sobre todo en vera de otoño, cuando tenemos la garantía que la raíña está dentro. Entonces, ainda que sobreviva a sobreiras que fagan otro miedo, a non ter raíña se nos reproduce. Porque, contrariamente a raíña que ten unha duración dun ano de vida, as sobreiras teñen un rango de 35 ou 40 días. E os tánganos sobre 15 ou 20 días. Esa bomba que se usa para intentar o veneno nos niños. Esto vai conectado á pértiga, levamos unha pértiga de hasta 20, hasta 30 metros, e vai enganchado aquí. Ahora vos paso unha lanza, cuidado con ela, que pincha. Vedes que o líquido entra por aquí, eleva unos buratiños pequenos para que salga. Xa vedes, esto se clava no niño e se envenena por dentro. É unha tubería, aquí dentro se coloca a mangueira. Xa vedes, esta é a mangueira máis pequena que temos. Hai mangueiras de 30 metros para que chegue máis arriba. Despois esto, como podemos facer que chegue a tal altura? Pois temos aquí unha cantidad de tesouros. Todos estos se van enganchando un no outro hasta coller a altura que se necesita aí. Enganchado, e se poden ir acoplando partes hasta 30 metros ou incluso máis, temos dous xogos e chega máis arriba de 30 metros. Que pasa? Eso claro, cando levas 4 pezas xa se dobla e xa non queres subir máis. Hai que ir aproveitando as ramiñas dos árboles para ir apoyando, ir colocándose para chegar arriba de todo, para poder clavarla. A veces non é nada fácil, pero hai especies de árboles que sí que deixan. Hai moita rama e tal, e se vai colocando a pértiga, se vai subindo, se vai enganchando as pezas hasta chegar arriba. Bueno, esto, aquí se bota o veneno. Hai que ter conta que non haxa ningún río abaixo ni nada. Esto é bastante tóxico, entonces non podemos envenenar os acuíferos. Hai que procurar que non haxa ríos, que non haxa corrientes de auga e tal. Se bota o veneno aquí. E nada, se te dá a bombear. Se abro. Esto bombea. Corre o veneno. E sale a lanza. A lanza, a expansión dentro do nido, para que en un segundo este o nido totalmente encharcado. As avispas máis rápidas. As que están fora chegan ao nido despois, pero se envenenan tamén. Tamén temos outra opción. Usamos lume, gasóleo e tal, para encharcalos e plantarles lume. Van ardendo pouco a pouco. Aí non é tan efectivo porque as avispas poden escapar primeiro e tal. Nada, temos aquí o equipo que usamos para acercarnos aos niños. Esta pantalla vai enganchada ali no traxe. O traxe é moito máis gordo porque o aguijón das avispas velutinas anda sobre 5 milímetros de largo. As avispas de aquí, o aguijón é moito máis pequeno. As avispas de aquí chega con un traxe de apicultor normal, dos blancos que vedes.
con estas ten que ser aguentado, ten que ser con un grosor bastante importante para que non... De feito, con estos traxos nunca lo explicaron. Bueno, lo explicaron, de feito, lo explicaron unha vez sola a cada un o mismo día, porque estábamos sin traxe. Eu tiño un jersey e me picou na espalda. Foi a por min, foi... corrimos os 50 metros pola carretera, pero non houve forma. Me picou igual. Para nada, as avispas non son moi agresivas, hai que atacarles moito no nido, hai que facer moito ruido, moita vibración, moi cerca do nido para que as avispas salgan a picar. Temos estado pegados ao nido con un spray simplemente, as avispas volando ao redor, e non nos picaron nada. O que pasa, se hai moita vibración ao lado do nido, pois si pode chegar a picar. Aquí non tedes a flecha e se ve o oído. Como ves aí, son sobre 4 ou 5 milímetros. El veneno é máis potente, verdad? Que el de las avispas comunes. El veneno é máis potente que el de las avispas. Vamos a ver, o veneno é exactamente igual que aquí. Incluso a cantidad que inoculan, o riesgo para unha persona pode ser o número de picaduras ou si desalerxe. Por lo que hai alguien alérxico aquí. Unha cousa importante, se localizades un, tampouco creedes nin vos poñedes nerviosos. Son bastante máis tranquilas do que di a prensa. Bastante menos agresivas que as do país. É dicir, ti te podes acercar, ves que van salindo e tal, pero non de principio se che veneno. As do país é distinto. As do país son agresivas, ten un entorno máis agresivo. Entón, non vos poñedes nervioso, vos retirades con calma e despois dades aviso a adulto, o departamento 112, pero vamos, que non vos poñedes nervioso. Se entrou en casa, non é gritar e poñerse, non, é un xeto que non se vai meter por vos, non vai a vos, non ten interés mesmo, ten interés en saber, se te abrides unha ventana, se vai. Outra. Esto en un segundo llena el nido de veneno. Por lo menos lo moja todo. Muy bien, entonces, y ahora mira para allí, ya verás cómo sale. Sí, fácil, ¿verdad? Hay que hacer vicia fuera. Sí. Bueno, se fai un burato aquí, se corta unhas cuantas botellas, hai que cortar a parte de arriba de la botella, despois se fai un burato aquí, no lateral bastante arriba, e a cuestión é meter a boca da botella aquí. Podemos ayudarnos con unha tixeira que quede bastante xusto, porque así incluso pode entrar os cartos. Se fai un buratiño, facedes un furado na tapa, pasades o corretito aí un par de nudos abaixo, para que non escape. Este aquí quedo un hueco polo lateral é o mesmo, porque como as avispas son bastante grandes, non se van a colar. Un detalle, se queredes evitar capturar avispas do país ou darles facilidade para que escapen, acordados, un furado con unha roca de 5 mm na parte superior, porque por aí poden escapar as avispas do país e outros insectos, pero estas non, estas necesitan un furado de 7 mm, de 5 ou de 6 escapando do país. Todo eso ahora, con un nudo feito,
Se vos quedaría lista para jugar. Sencilla y ética. ¿Qué hay que hacer? Si podéis meter prácticamente cualquier cosa dulce. Valdría zumo, melocotón, sidra, cerveza. La cerveza que se encanta, absolutamente. Cerveza. A ver, es muy eficaz también los restos de comida. Los restos de comida, el problema que dan y que oren. Cuando se intentan andar tirando trampas o chingaría mucho. Porque como vos dicen, son carroñeras. Si hay un animal morto o si hay basura, van inmediatamente a comer. ¿Por qué? Porque para criar las larvas, ellas se alimentan igual con las flores. Pero para criar las larvas necesitan proteína. Entonces, por eso, capturan insectos, carroña, cualquier cosa, proteína en estado puro. No tener que procesar, darle directamente a larva para que la larva tire para arriba. Daremos cuenta que cuando está en un estadio grande, puede tener 500, 600 individuos. Y otros tanto en estado larvario. Así que necesitan proteína constantemente. Pero ya os digo, si el intento de dentro puede ser eficaz, pero es pues, un problema de ello. Vale. Podéis colocar en cualquier sitio, en un balcón, en una ventana, en un árbol, donde vos veas. Ellas andan absolutamente por todo. Eso de que hay que poner en un árbol o por tal. Si tenéis un balcón en la casa, en un balcón. Por fuera de la ventana, por fuera de la ventana. No verás, en cualquier sitio que quieras. Todos esos sitios son eficaces. De ahora, en estos momentos, hasta mayo, todo que vades a pillar una trampa, van a ser reinas. Cada reina es un nido, un potencial nido grande de esos que vedes por ahí. Así que es muy importante. Es muy importante, ¿eh? Si pones allí la botella y entran, no salen por la parte que está... No, intenta salir para arriba, intenta buscar arriba la salida y no van a dar con el agujero. No encuentran... Un día, pues... Cuando tenéis el líquido abajo, cuando se casan, caen el líquido. Ya cuando tocan el líquido... Queremos que pase el agua.